Pollo Escena volve con máis novidades ca nunca. O Concello presentou esta mañá a 10ª edición do Encontro de Teatro Afeccionado e as 6 obras que serán representadas dende o mes de abril ata setembro. Nós estamos moi satisfeitos, por un lado, de como resultou o encontro cos cambios. Bueno, cando fas cambios sempre estás preocupado de como poden resultar. Estamos satisfeitos, foron 12 obras as que se presentaron no que os encontros. E por outra banda, o ciclo sempre tiña apoio. O que si queremos, incentivar que veña máis xente e traer máis variedade en canto ás obras. Polo tanto, as expectativas para nós, agardemos que siga vindo o público que estaba e enganchar moito máis público afeccionado. Creemos que ten que haber unha oferta de cultura teatral no Concello e, desde esta iniciativa, dase a posibilidade a todos os veciños do municipio de participar e de disfrutar, gozar destas obras de teatro aficionado que nos achegamos ata Concello. Nesta edición mantense a gala Pollo Escena, que se celebrará no mes de decembro e que contará coa entrega de premios á mellor representación. Todas as persoas que nos acompañen decidirán a través dunha votación para eles cales foron a mellor e despois o xurado profesional que estará formado polo comité de selección e tamén por unha veciña, actriz e escritora como é Tamara Andrés, que nos vai acompañar. Imos moi agradecidos de que así sexa, nos vai a botar unha man, ademais acompañada tamén coa persoa técnica de Cultura do Concello para elexir esas obras do premio a mellor representación. Ademais, o Concello de Pollo premiará a fidelidade do público cun bono, o cal haberá que solicitar nalgunha das entidades organizadoras. Si queremos premiar a fidelidade das homes e mulleres que acudan habitualmente a ver as obras con un bono. As persoas que veñan cubran ese bono desas 6 actuacións, que participen e asisten esas 3 desas 6 actuacións, o que queremos é agasallalos e van a entrar nun sorteo para un abono ben para o ciclo Voces 2020 ou para as matinés tamén da seguinte tempada no ano 2020, para que tamén premiemos esa fidelidade e que as persoas que veñan a ver o teatro teñan tamén outro enganche. As expectativas para esta 10ª edición son moi altas e os organizadores animan a todo o mundo a desfrutar dos diversos encontros de teatro que percorrerán o Concello de Pollo. Cabe destacar que todas as actuacións serán de balde.